Transcorrido xa máis de medio ano dende a aprobación do Regulamento de Participación Cidadá da Pobra, o BNG denuncia que o Goberno non ten iniciado os trámites para o seu desenvolvemento. Ata o de agora non se procedeu á elaboración do rexistro de asociacións nin á constitución dos consellos sectoriais. Pero desde logo non se levaron ao pleno como se teñen que levar nin os consellos sectoriais nin tampouco o Consello Veciñal. Estamos 2 meses despois dos 6, os 6 meses cumplíronse a primeiros de setembro, a inoperancia do Goberno de Nos Pobra ou incluso a inapetencia con relación a esta transparencia e a esta participación que tamén se dá, por certo, cando lle presentamos innumerables preguntas ou solicitudes que non son contestadas, preguntas que teñen que ver como foron os socorristas ou a relación con Viacua ou incluso a titularidade de algún espazo, si é público ou privado, e que incluso en moitos casos polo retraso enorme que se dan en estas circunstancias, ante estas preguntas, perden a súa razón de ser. Pois ben, decía que o Goberno Municipal da Pobra de Caramiñal, o Goberno de Nos Pobra, non solamente non fai caso a este tipo de preguntas que teñen que ver coa actualidade e coa actividade municipal, sino que ademais tampouco se lles ve dados ou encamiñados ou favorables a desenvolver este Regulamento de Participación Cidadá. Por esta razón, os nacionalistas presentaron unha pregunta para que o Executivo informe dos prazos e das actuacións previstas con respecto ao regulamento. 2 meses despois desos 6, o BNG acaba de registrar unha pregunta para ver se desta vez é contestada polo equipo de goberno, preguntando en que situación se encontran estos organismos, estos elementos do Regulamento de Participación Cidadá que non foron en absoluto aínda convocados diante dos partidos que formamos a Corporación Municipal. O voceiro nacionalista lembra que tanto os consellos sectoriais como o veciñal teñen que ser propostos e aprobados en pleno, polo que non se trata de meros trámites administrativos, senón que levan o seu tempo.